Douvos a benvida a todos e a todas a este novo webinario organizado pola Oficina Económica de Galicia, no que hoxe falaremos sobre as formas xurídicas máis recorrentes e cal é mellor opción segundo o tipo de proxecto. En primeiro lugar, voulle dar paso a Mónica Pena, da Oficina Económica, que vai presentar brevemente os recursos que tedes as empresas a través desta nova oficina e logo intervirá Noelia Pombo, unha das nosas expertas colaboradoras, xa coa presentación da temática de hoxe. Entón, como vos dicía, comenzamos contigo, Mónica, benvida. Hola, buenos días. Muchísimas gracias, Andrea, y muchísimas gracias a todos por acompañarnos un día más en este webinario. Hoy tenemos por delante, la verdad, un seminario que a mí particularmente me encanta porque va a tratar de dar respuesta a una duda que se nos plantea aquí en el IGAPE casi todos los días que viene un emprendedor. El 99% de los emprendedores que vienen por aquí siempre tienen esa misma pregunta. ¿Cuál es la forma jurídica que mejor se adapta a mi proyecto, ¿no? Entonces, espero que una vez finalizado este seminario, pues que se haya disipado muchas de vuestras dudas, ¿vale? Aprovecho para recordaros que el IGAP es un punto de atención al emprendedor, a pesar de que las ayudas naturales para el autoempleo y el emprendimiento, que por cierto han salido ayer publicadas, las ayudas de emprendedores, y a pesar de que son de la Secretaría General de Empleo, en el IGAPE os podemos informar y facilitaros contactos de los diferentes departamentos en los que se tramitan las diferentes ayudas y qué ayudas hay y demás. También tener en cuenta que están los polos de emprendimiento, ¿vale? Para prestar apoyo a los emprendedores. Y también que en el IGAPE queremos que nos contéis vuestros proyectos y que contamos no solo con un equipo de personal propio, sino con un equipo colaborador de más de 90 profesionales que son expertos en diferentes áreas y que ofrecen un asesoramiento gratuito en diferentes ámbitos, ¿vale? Podéis pedir nuestros servicios a través de la página web oficinaeconomicagalicia.xunta.gal. Dentro de la pestaña de asesoramiento, ahí podéis solicitar el asesoramiento que necesitéis. Podéis enviarnos un correo electrónico a oficinaeconomicagalicia@xunta.gal o enviarnos o llamarnos por teléfono al 981 51 51. Y nada más, os estamos esperando a que vengáis, nos contéis vuestros proyectos y nos digáis todas las ayudas, todas las dudas que tengáis para poder ayudaros. Y ya no, sin más, doy paso a Noelia Pombo de la empresa EOSA. Muchísimas gracias. Muchísimas gracias, Mónica, por tu presentación. Dejadme un segundito que voy a proyectar la presentación que yo tenía aquí preparada. Dadme un segundo, que justo la tengo por aquí. Vamos allá. Pois nada, como vos comentaban, eu vos falar un pouquiño, non, de algunhas fórmulas xurídicas máis destacadas, porque lóxicamente hai máis, non, que poden ser bueno, valoradas por vos para a hora de desenvolver os vosos proxectos, non? Pero a miña intención é un pouquiño falaros en primeiro lugar, dademe un segundo, que así tamén vexo aquí, que non se me está cambiando, vale. Darvos uns conceptos clave, vale? Uns conceptos que para min son importantes, vale? A hora de falar ou de valorar unha fórmula xurídica, ter moi presentes, vale? Entonces vou facer como un pequeniño recorrido sobre eses conceptos e despois vou adentrar, como vos decía, bueno, nas fórmulas xurídicas que son de máis interese e que se empregan máis para a hora de desenvolver proxectos, non? Como son, pois, ser persoa autónoma ou sociedade limitada. Tamén pasarei un pouquiño por enriba da anónima, vale? Inda que é das menos empregadas, pero, bueno, porque vellades un pouquiño as similitudes entre unhas e outras. E despois, vou vos falar tamén de dúas fórmulas xurídicas, non? Relacionadas coa economía social, non? Que son as sociedades laborais, que tamén teñen moitas similitudes coas sociedades limitadas, vale? Pero para que vaiades vendo un poquinho tamén as particularidades concretas, e as cooperativas, vale?
Entón, xa iniciando un pouquiño a parte dos conceptos clave, bueno, cuestións que seguramente vos soarán, non? Que tedes aí como ese concepto un pouco quizás olvidado, non? Pero para que saibades un pouquiño as diferenzas entre unhas e outras, non? Cando falamos de persoa física, vale, isto é importante que teñades claro para a hora de coñecer as vosas responsabilidades, non? De cara a pois constituir unha fórmula xurídica ou outra, é importante que o teñades claro, non? A persoa física sodes vos, non? Sodes unha persoa cunha entidade, non? E que asume uns dereitos e unhas obrigas, non? Cando constituye un proxecto, non? E a persoa xurídica é aquela, non? Que pois, baixo unha figura que escolle, non? Pois, esa figura é a que xera a existencia dunha entidade, non? Con determinados dereitos e obrigacións, non? Entón, é un pouquiño esa diferencia que me gustaría que tiverades presente e que me leva, dá pé, non? A falar do tema da responsabilidade, non? Cando escollades unha fórmula xurídica ou outra, dependendo un pouquiño das fases na que se atope o voso proxecto, é importante que valoredes en que fase estades, se tedes unha responsabilidade limitada, non? Ou ilimitada, vale? A responsabilidade limitada é a única que recae, vale, no capital social que achegastes ou que se xerou a través dunha actividade dunha empresa, vale? E que compromete o que sería pois en algún momento, pois algún problema, non? Bueno, tedes algún problema legal, sería o que comprometería, non? A responsabilidade vosa, vale? Nese caso sería limitada, estamos a falar, non? A ese capital, vale? E no caso de ilimitada, estamos a falar, por exemplo, de fórmulas xurídicas relacionadas co que son os autónomos, non? Pois aí tede en conta, vale, que a responsabilidade ante terceiros é do voso patrimonio, vale, do voso patrimonio que teñades, e mesmo, nalgúnas veces, dependendo de como estedes, bueno, casados, o patrimonio que ten o voso cónyuxe, vale? O sea, que tede en conta un pouquiño eso tamén, moitas veces falamos cos proxectos, non? Isto tamén me dá pé a comentárvolo, non? Que os proxectos van evolucionando e conforme a súa evolución, a fórmula xurídica tamén debería ir cambiando, vale? Moitos proxectos consideran que esas transicións pois son pois que a veces pois que non foron ben asesorados ou o que fora, pero non, vale? É dicir, un proxecto recae sobre varias fases en un momento inicial. Temos casos de proxectos que empezan unha persoa sendo autónoma, despois considera constituir unha sociedade limitada unipersonal, vale? Imaginádevos, ou incluso esa sociedade limitada unipersonal facela con máis administradores, non? E convertila nunha sociedade limitada con varias persoas e varios socios, ou incluso transformalo despois, imaginadevos esa SL chegar a ser unha cooperativa porque considera que as persoas que están xestionando o proxecto con eles, pois que queren que teñan máis capacidade de decisión na empresa, non? Entón, hai proxectos que evolucionan case por as fórmulas xurídicas que vamos falar hoxe, vale? Outro dos conceptos que vos comento tamén é que, bueno, que teñades un pouco en conta tamén esta diferencia, vale? O capital social mínimo, cando se fala do capital social mínimo, é o que se exixe por lei á hora de constituir unha entidade, vale? É o diñeiro que se exixe por lei á hora de constituir unha entidade. E o capital social é o global, vale? É o global que ten a empresa, vale? Que pode estar composto polo que vos aportastes e, ademais, polo que fostes xerando ano a ano, vale? Tamén tede en conta un pouco esta diferenza, vale? E despois outros conceptos que iremos recorrendo, isto sírveme porque despois cando vaya recorrendo cada fórmula xurídica irei parándome un pouquiño en cada un destes conceptos, non? E como, bueno, esta presentación pois queda un pouco aquí gravada, tamén sirve, non? Para ir recorrendo un pouquiño cada unha destas fases, non? Entonces, outros conceptos que debedes ter claros ou dos que vos podedes e debedes facervos preguntas á hora de escoller a fórmula xurídica é un pouco, por unha parte, o número de persoas socias que precisades para constituir esa entidade, non? Que pode ser unha, dúas ou máis, vale?
Despois, a parte de fiscalidade, vale? Pregúntanos moito sobre isto, como tributan os beneficios de ese tipo de entidade, vale? Entón, pode ser, dependendo un pouquiño de, pois, se escolle, pois, un tipo de cotización ou outro, vale? Perdoade, a fiscalidade ten que ver co IRPF ou se é o imposto de sociedades, non? Estaba vendo un pouco ahora a parte do seguinte punto. A cotización despois ten que ver co réxime no que queredes ter a vosa relación coa seguridade social, vale? Se decidides pagar unha cuota de autónomos ou se decidides estar no réximen xeral de traballadores, vale? Estar por conta allea. Dependendo tamén do tipo de entidade que escollades, podedes estar nunha, noutra, ou hai en casos incluso que, pois, pasados un ano, se pode variar uns certos anos, se pode variar esa forma de cotización, pero bueno, que vos lo explicarei cando entremos nesa fórmula xurídica en concreto. Despois tamén hai moitas diferencias no que é o órgano de toma de decisións, vale? Tamén é unha parte que é importante que coñezades, vale? Porque aí tamén está un pouco as responsabilidades dos socios que recaen, pois, dependendo de cal sexa a fórmula xurídica. Outra parte sobre a que nos soen preguntar moito cando é en relación a que fórmula constituir son os procesos de alta ou de baixa das persoas socias, vale? Hai en entidades que son máis sinxelos e hai en entidades pois que son un pouquiño máis tediosos, por así decirlo, vale? E tamén a parte de reparto de beneficios, sí? Entón, para min estos son como eses conceptos que se deben ter claros a hora de escoller unha fórmula xurídica, sí? Xama dentro entonces na que é a persoa autónoma e, como vos decía, aquí iredes vendo un pouco en relación a esos conceptos como podemos definir unha persoa autónoma, non? Entón, neste caso, pois, sería unha persoa empresaria, non? Que pois, sería persoa física, maior de idade ou, en algúns casos, tamén podería ser unha persoa menor de idade que teña, pois, que o seu representante legal lle dese unha autorización, non? Para poder desenvolver esa actividade, non? Bueno, como vedes, exerce unha actividade en nome propio, o sea, ten o que comentábamos antes, a responsabilidade neste caso é ilimitada, non? Entonces, é importante valorar ben nas fases nas que se atopan os proxectos para, pois, igual dar o salto a outro tipo de fórmula xurídica, non? E pode ter ou non persoal contratado, vale? Pode ser el mismo como autónomo e contratar a outras persoas ou non, vale? Entón, aquí, por cada fórmula xurídica, tamén vos poño unha tabliña, non? Na que se resumen os conceptos que estábamos comentando anteriormente, non? Entón, no caso dun autónomo, a responsabilidade, como vos trasladaba xa, é ilimitada, vale? Incluso cos bens futuros, vale? Ted en conta que eso é importante, vale? Non é o que teña hoxe, é incluso que poida xerar mañán os acreedores que, pois, naquel momento incurrín nunha débeda con eles, pois, poden chegar o sea, a embargarme esos bens futuros, non? Despois, como mínimo, persoas socias, pois, o sea, neste caso solo se permite, lóxicamente, ser, o sea, un autónomo, non? Solo pode ser unha persoa, non? Non hai socios, por así decirlo. Despois, o capital mínimo, neste caso non se precisa ningún capital mínimo para constituirse, vale? No que é o caso da fiscalidade, pois xa sabedes, un autónomo cobra mediante factura e tributa no imposto de persoas físicas, que sería o IRPF, vale? Lóxicamente, no que é o tema de cotización, vale, ten que estar obrigatoriamente dado de alta no RETA, vale? Aí sí que non pode escoller o tipo de cotización na que querría estar. E despois a toma de decisións neste caso pois é o propio empresario ou empresaria, non? Sodes vos os que tomades a decisión na vosa actividade diaria, non? Incluso como xestionar esa actividade. E o alta e o baixa dese empresario, pois neste caso, o sea, en comparación coas fórmulas xurídicas que veremos despois, é un trámite sinxelo, vale? É moi sinxelo darse de baixa.
No que o caso da repartición dos beneficios, pois esos son para o empresario e empresaria, non? O sea, como vedes, esta é un pouco a fórmula máis sinxela porque, lóxicamente, só está esa persoa e un pouco a que decide todo relacionado coa actividade empresarial, non? É un pouco divisando así vantaxes e inconvenientes, non? Pois é o que vos comentaba, non? A simplicidade e o abaratamento dos trámites en comparación con outras fórmulas xurídicas, que tedes o control do que é a empresa, da xestión, das actividades diarias, da toma de decisións, vale? E que non require capital, vale? Isto sempre comparando un pouquiño con outras fórmulas xurídicas, vale? Que iredes entendendo máis adiante. Inconvintes, bueno, que o que vos comentaba antes, o tema da responsabilidade ilimitada, pois é un pouco a ter en conta en función da evolución da empresarial, non? E despois eso, que se trata dunha empresa que se está en expansión, que quere abrir mercados, etc., asume máis responsabilidades, máis riscos, non? Pois aí é un pouco cando pois tamén pode ser un inconvinte. Vale. Agora vou vos explicar as sociedades limitadas e anónimas, o sea, no que son as sociedades limitadas, aí tedes que pensar que xa é unha sociedade mercantil, vale? Na que o capital está repartido en participacións, vale? Que son, o sea, unha persoa pode ter moitas e son indivisibles, non? Esas participacións confórmanse en función a un capital e esas son indivisibles, vale? Está integrado polas achegas das persoas socias bueno, nese caso, pois xa vos adianto, non? Que no caso da sociedade limitada, pois a responsabilidade é limitada, vale? Entón, bueno, vos detallo aí un pouquiño máis do que serían as sociedades limitadas, que poden estar conformadas por persoas físicas ou incluso xurídicas, vale? Por eso vos falaba antes destes conceptos. Pode ter responsabilidade xurídica, o sea, ten responsabilidade xurídica propia, non? Bueno, como no caso do autónomo, pois cobra mediante factura e tributa ante o imposto sobre sociedades, non? Xa me adianto un pouquiño os conceptos que vamos a ver aquí na tabla, non? Para que comparedes un pouquiño unhas fórmulas xurídicas e outras, non? Entón, neste caso, a responsabilidade é limitada ao capital achegado, vale? Cada socio ou cada persoa que se adentra nesa sociedade mercantil, pois só tería a responsabilidade ante terceiros, non? Do capital que achegou, sí? Neste caso, o número mínimo de persoas, como vos adiantaba antes, pódese crear unha sociedade limitada unipersonal, cunha persoa, non? E despois non existe límite, a partir de aí, do que serían socios, vale? Entón, tede un pouquiño en conta isto tamén. Despois, o capital mínimo. O capital mínimo para crear unha sociedade limitada é de 3.000 euros, non? Pero fai uns anos, coa lei de Crea e Crece, saliu, bueno, considerouse que se podía crear unha sociedade limitada con tan só 1 euro, vale? É verdade que hai con certas particularidades, como que é pois aportar máis porcentaxe ao fondo de reserva, pero bueno, no meu caso, no capital mínimo a aportar nunca sería o sea, nunca sería, por así decilo, é dicir, é capital que aportades para invertir na vosa empresa, vale? Non pensedes que o capital é algo que vades aportar nunha conta corrente e que se vai ingresar nalgún espazo e que vai quedar aí sin poder empregarse. Non, son cartos que ingresades no momento inicial da actividade, vale? E que despois os podedes empregar para inversións, para compras de material, vale? É capital que podedes empregar. Entonces, aí un pouquiño, se unha empresa inicia sen capital, ten a dificultade de que despois, cando queira facer unha mínima inversión, ten que aportar capital, vale? Entón, bueno, tede un pouquiño en conta que a veces, pois, esos recursos monetarios son precisos, vale? No que é o tema de fiscalidade, bueno, tributan o que é o 30% dos beneficios ao imposto de sociedades e se todavía é unha PEME, pois sería o 25% por norma xeral, vale? Despois, no caso das cotizacións, depende un pouquiño das persoas socias, non? É dicir, das súas relacións, por así decilo, o
porcentaxe que teñen que o sea, perdade, dependendo do porcentaxe de capital que aporten, ten que darse de alta no que é o RETA, non? Como autónomo. Perdade que me estaba liando, o sea, as persoas que están obligadas a darse de alta no RETA son as que cumplen estas condicións, non? É dicir, persoas socias que realicen traballo dentro da sociedade e que aporten, vale, que teñan máis do 33% do capital, teñense que dar de alta no RETA, que sendo autónomo, vale? O sea, para que o entendades. Sempre que falamos de RETA, pensade no que comúnmente coñecemos como autónomo, vale? Que é o réxime especial de traballadores autónomos, vale? Despois, por exemplo, aquelas persoas que posúan o 25% do capital e realicen tarefas de xerencia tamén están obligados a darse de alta como autónomos, vale? E despois, no caso de que haya relación entre as persoas socias, non? Pois, por exemplo, que posúan o 50% de capital e teñan co seu cónyuge ou con algún familiar ata o segundo grado de consanguinidade, pois aí tamén se teñen que dar de alta como autónomos. Como vedes, hai un pouco unhas certas particularidades, non? A ter en conta, pero eso podemos entrar en profundidade naqueles casos particulares que vos interesen, vale? Despois, como se gobernan as sociedades limitadas? Pois hai unha xunta serial de socios o que sería unha administración, non? Que esa pode ser única, mancomunada ou a través dun consello de administración, vale? O sea, depende un pouquiño das persoas que conformen esa sociedade, pois confórmase ese órgano de goberno, vale? E aquí, no caso de alta e baixa como empresario, pois aí, bueno, é sinxela, non require un pouco o que é o alta como notario, pero xa entran no notario, o sea, non require ir ao notario, pero xa entramos en particularidades de que aí as participacións hai que ver un pouco como se nese proceso de baixa, por exemplo, como quedaría, como se transfiren esas participacións, non? Entón, bueno, cousiñas que hai que ter un pouco en conta e profundizar un pouquiño máis, vale? Despois, o que é o tema de reparto de beneficios, neste caso o capital repártese en función do capital social que inviste cada unha das persoas, vale? Entón, para que vayades comparando unhas con outras. Neste caso, un pouquiño, bueno, as vantaxes podría ser que a responsabilidade neste caso xa é limitada, non? E o capital mínimo a aportar, pois, bueno, son 3.000 euros, por así decirlo, non? Despois, como inconvintes, bueno, se o comparamos co que é a persoa autónoma, vale, facendo así unha comparación mínima, pois, lóxicamente, a xestión fiscal e contable é un pouquiño máis complexa, non? Pero tamén é verdade porque, bueno, xa é unha empresa como máis en crecemento, por así decirlo. E despois o que vos decía, no tema das baixas, pois aí hai certas cuestións na transmisión de participacións que habería que ter en conta, vale, para cumplir coas legislacións, non? Pero, bueno, eso xa son cuestións que non me vou a meter moito en profundidade, pero cando que irades podemos comentalas. E simplemente mos comento da parte da anónima, que aquí o detallei un pouquiño máis, non? Que aquí, pois, ten bastantes similitudes co que sería a sociedade limitada, non? En lugar de participación serían accións, vale? E vos detallo tamén o que serían as particularidades de cada unha delas en función dos conceptos que comentábamos, non? Aquí o único que destacar, pois que o capital social mínimo serían de 60.000 euros, vale, a hora de constituíla. Entón, bueno, aquí non me vou profundizar moito máis porque sí que me interesa máis que adentrar na parte das cooperativas e sociedades laborais, pero para que teñades un pouquiño información aquí, non? E tamén vos poño un pouquiño as vantaxes, non? E os inconvintes que podería ter, pois, se a comparamos un pouquiño entre sociedade limitada e anónima, non? Que aquí é un pouco, bueno, trasladaros que a única cousa así que a diferencia un pouco máis tal é que podería cotizar en bolsa, non? Pero, bueno, o sea, non é, son cuestións máis de profundidade.
Despois, o que é a economía social, o sea, quixen facer un paréntesis, vale, explicarvos un pouquiño o que é a economía social moi por riba antes de adentrarme no que son as cooperativas e as sociedades laborais, vale. É un concepto que se soe vincular moito co social, vale, pero non é así, é dicir, unha cooperativa ou unha sociedade laboral son empresas, vale, que aparte de buscar o beneficio económico, buscan o beneficio da sociedade, vale, das persoas, sí? Entón, por ter unha definición un pouco xenérica, esta sería a que pola cal me decantaría eu, non? Buscan que as persoas sexan como o centro da súa actividade, non? Ademais de xerar beneficio, non? E isto é importante para que entendades que tanto as cooperativas como as sociedades limitadas laborais ou as sociedades anónimas laborais, que tamén as podería haber, se crean sempre con máis de dúas persoas, con dúas persoas ou máis, vale? Entonces, como que lle chamamos eses emprendementos en colectivo, vale? Se vos fixades as fórmulas anteriores, podían ser de forma individual, pero neste caso xa falamos partindo da base de que teñen que ser dúas ou máis persoas, vale? Sería un emprendemento colectivo. Simplemente comentarvos que, bueno, Galicia é pioneira no que a tema de legislación, non? Relacionada co que sería a economía social, e tamén ten lei de cooperativas propias, non? Entonces, bueno, sempre que vayades a buscar información, sobre todo de cooperativas, fixadevos ben que estades a ver na Comunidade Autónoma de Galicia, vale? Porque hai outras comunidades que, por exemplo, o mínimo para constituir unha cooperativa son de 3 persoas socias, vale? Pero en Galicia son 2 desde o 2016, sí? Entón, tede un pouquiño de cuidado a hora de ver un pouquiño as fontes nas cales vedes a información, vale? Aquí vos puxen un pouquiño para que vexades que a economía social non só está conformada por cooperativas, non? Senón que hai moitas fórmulas xurídicas distintas, non? Como as empresas de inserción ou os centros especiais de empleo. Por eso, ás veces, as vinculan un pouquiño co tema social, non? Pero, o sea, se tedes a oportunidade de coñecer un pouquiño máis, xa veredes que hai moitas empresas de diferentes sectores que non están relacionados co tema social, vale? E xa meténdome coa parte de sociedades laborais, esta vai ser un pouquiño máis sinxela de explicar porque tamén ten moitas coincidencias coas sociedades limitadas, vale? De feito, unha sociedade limitada se podería cualificar como laboral se cumple certas condicións, vale? Non tería que darse de baixa e volver a constituirse como laboral, senón que xa se podería cualificar se cumple o principal principio que é que a empresa pase a mans dos traballadores, vale? É dicir, imaginadevos unha xubilación dunha persoa dunha sociedade limitada que lle ofrece aos seus traballadores pois que constituyan unha sociedade limitada laboral e que esas persoas que antes eran traballadoras agora pasan a ser socias desa sociedade e teñen capacidade de decisión, vale? E xestión, lóxicamente, pasan a xestionar esa sociedade, non? Entón, bueno, aquí vos puxen unha pequena definición, non? Son entidades que poden ser anónimas ou sociedades limitadas, non? O sea, vale para unha ou para outra, non? No que o capital social pertence maioritariamente ás persoas socias traballadoras, vale? Pensade sempre neso, no que cando falamos deste tipo de entidades é que ven o ben colectivo dos traballadores, non? Bueno, aí puxemos tamén un pouco as condicións, non? Que teñen que cumprir relacionadas co que sería a lei de sociedades, pero principalmente sería esta, non? E para que vexades un pouquiño estas particularidades, non? Hai o que vos decía antes, as sociedades limitadas laborais ou anónimas laborais se poden constituir con 2 persoas socias, pero aos 36 meses teríades que
incorporar unha terceira persoa socia, vale? Sempre que falamos de entidades de economía social, inténtase que as persoas traballadoras cheguen a ser socias para ter capacidade de decisión no que é a actividade diaria da entidade, non? Que é verdade que as persoas traballadoras tamén poden decir que non, O sea, pódeselle ofrecer esa posibilidade e eles decir que non porque non queren tomar decisións, vale? En canto ao capital mínimo, pois é un pouquiño mesmo que veíamos para a sociedade limitada e a sociedade anónima, vale? De momento non cambiou, isto sigue sendo o mismo, vale? Despois, a tipoloxía de persoas socias, aquí hai dous tipos, por así decirlo, máis destacados, non? As de clase laboral, que son aquelas que aportan traballo e ademais aportan capital, vale? Entón teñen como esas dúas obrigacións, sí? Traballar e tomar decisións, por así decirlo, sí? E despois as de clase xeral, que pode ser unha persoa que simplemente decida achegar capital a esa sociedade e, bueno, despois en negociacións con esa sociedade, pois, en función dese capital, ten os beneficios, non? Entonces é como un pouco o socio capitalista nunha entidade, nunha sociedade limitada, por exemplo, non? Pero non lle chaman así, o sea, chamanlle de clase xeral, o socio de clase xeral. Neste caso, bueno, é o tema das cotizacións seméllase moitísimo ás sociedades limitadas, vale? O que é o órgano de goberno, sí que aquí o que é o sea, tamén se semella bastante, vale? Simplemente eso, que ese órgano de goberno ten que estar conformado polas persoas traballadoras, vale? O sea, socias traballadoras, que son as que teñen a capacidade de decisión e que aportaron o capital no inicio da actividade. Entonces, como mínimo, aquí xa partimos de que hai 2 ou 3 persoas que están nese consello rector, vale? Perdoade aí, vou cerrar isto. Despois, a alta e baixa como empresario, neste caso, pois, bueno, aquí é un pouco tamén o mismo que vos comentaba para as sociedades limitadas, vale? Vale. A diferenza un pouquiño está na repartición de beneficios, que aí, pois, bueno, tería que entrar un pouco en profundidade, non? Pero cando se aportan os capitais dunha sociedade limitada laboral, normalmente son a partes iguais, vale? É dicir, se son 3 socios, cada un aporta o 33%. Entonces, a hora de repartir os beneficios, soe ser en partes iguais, vale? Entonces, bueno, aquí póñense un pouquiño en función do capital aportado, pero coa particularidade de que a hora de constituirse cada un ten, pero bueno, dependendo do número de socios isto tamén varía, é dicir, imaginadevos que entra un socio capitalista que nunca pode ter máis do 49% do capital, entonces en función diso, pois, se entro en profundidades líome moito, pero bueno, intento explicalo rápido, é un pouco lioso. Pero para que entendades un pouco que depende do capital investido, vale? Pero que tamén hai certas particularidades da economía social que fai que sexa dunha forma ou outra ese reparto, vale? E despois, no que sería a fiscalidade, pois ven sendo o 25%, que prácticamente é como que falábamos antes das sociedades limitadas, no caso das PEMEs, vale? Que vos conto un pouquiño aquí no tema de vantaxes e inconvintes? Bueno, esta é como as sociedades limitadas tamén, a responsabilidade limitada ao capital que se inviste. Sabedes que o capital mínimo non é moito e, pois, para min, bueno, ou en principio, no que serían as entidades de economía social, que o traballador teña o control da empresa, non? Tamén facilita un pouco, bueno, pois que se aboga un pouquiño pola forma de traballar, non? E despois, como inconvintes, pois o tema da transmisión das participacións, neste caso tamén pois podería ser unha parte que habería que ter en conta, vale, para revisar. Pois a veces pois tema de como se transfiren a hora de, pois eso, unha herencia ou o que sea, non? E xa me meto na parte de cooperativas, espero non dilatarme moito máis. Aquí simplemente comentarvos, non, que é unha empresa
como vos decía, non se tratan de ONGs ni nada por o estilo, que moitas veces me comentan un pouco estos temas, non? Se trata dunha empresa onde as persoas buscan dar resposta a unha necesidade, non? E esa necesidade cal é? Pois ter un traballo, non? Propiamente. Ademais de, pois, o sea, necesidades sociais ou culturais, algunhas créanse un pouquiño, pois, nacendo un hobby, pero ao final acaban levando a parte o sea, máis empresarial, non? E acaban como vivindo desas cuestións, non? E aquí un pouco que nos comentaba antes é que aí as persoas son as que toman a decisión, vale? E, polo tanto, están no centro destas entidades, sí? Estos son os principios das cooperativas, non? Hai o que é a adhesión voluntaria e aberta ás persoas, é dicir, unha persoa socia dunha cooperativa pode adherirse a unha cooperativa xa creada ou irse de forma voluntaria, é dicir, cando vos vades, vos devolven o capital social que aportastes, vale? O sea, quero dicir que hai como ese principio de facilitar a entrada e a saída deste tipo de entidades, sí? Despois, outra particularidade que xa vos iba avanzando antes, na parte da xestión está o que é a democracia, non? Unha persoa, un voto. No que son as cooperativas, hai que facer asambleas xerais ou asambleas extraordinarias para tomar decisións, vale? Isto tamén se simplifica moito cando se designa un administrador único, vale? Aínda que se tomen esas decisións nesas asambleas, o administrador único facilita a xestión diaria das cooperativas, vale? Que a veces tamén nos comentan un pouco isto de que teñamos que tomar todas as decisións pola mínima cousa é un pouco complexo, vale? Entón sabedes, o sea, que saibades que coa designación dun administrador único dentro desa cooperativa facilitas esa xestión, vale? Despois, o que é a xestión dos beneficios tamén é o reparto e a partes iguais e se promove moito a educación e a formación, vale? De feito, a lei obliga a que un 5% dos beneficios que xeran as cooperativas sexan dedicados á formación dos socios traballadores, vale? Para que estén continuamente reciclándose e coñecendo pois novas formas, non, de traballo ou de xestión ou conceptos clave para a actividade diaria da propia entidade, non? E despois tamén se caracterizan moito polo traballo conxunto, vale? Soen ser entidades que colaboran moito entre unhas e outras, non? Entre as cooperativas, refírome. Aquí vos truxen un pouco exemplos dos tipos de cooperativas. A que máis se constituye aquí en Galicia é de traballo asociado, que é a que vos decía, satisfacer unha necesidade. E hai entidades en todo tipo de sectores, vale? Vos truxen aquí exemplos de, por exemplo, a EIRA, que son proxectos sociais e educativos, 13 grados, que está vinculado un pouco coas actividades deportivas no mar, pero tamén ten unha parte tecnolóxica. Despois hai compañías de teatro ou mismo a Milpa do Salnés, que se adica pois ao cultivo do millo autóctono galego e producen o sea, o que son as arepas mexicanas e cousiñas así con millo galego, non? Entón, que investiguedes un pouquiño do mundo de cooperativas, que seguro que conocedes moitas delas. Despois, hai as cooperativas de servicios, sí? Que, bueno, esta se conocedes, seguramente veríades a que é a furgoneta, non, de Vidafarma repartindo os medicamentos ás farmacias, vale? Pois que sepades que son unha cooperativa de servicios e que existe este modelo de negocio, non? Son aquelas que se adican a, pois, hai unha serie de entidades, como son as farmacias, que teñen unha necesidade, non? Que é que lle repartan os medicamentos, non? E ese servicio de transporte é o que constituíron dentro desta entidade de Vidafarma, vale? Todo foi para abaratar os costes dos stocks das farmacias, sí? Entonces aí, pois, tedes un pouquiño este tipo de cooperativa distinta, vale? Neste caso é cubrir un servicio, sí? E despois están tamén as de consumo, vale? Se sodes da zona de Vigo, que seguramente algún de vos seredes da zona de Vigo, hai unha tenda ecolóxica en Vigo que se chama Árbore e que é unha cooperativa de consumo, non? É dicir, os usuarios son socios desa cooperativa
coa finalidade de consumir un produto ecolóxico, vale? Entonces, pois vos pagando unha cuota anual, aseguradesvos de que consumides produtos ecolóxicos, non? E apoiades ese proxecto a través desa cuota anual e despois eles, pois a hora de que vades a mercar, pois fan vos descontos, non? Como ves, é un entramado en un pouco uns tipos de cooperativas distintas, dependendo da actividade de cada proxecto, pois encaixan unhas fórmulas xurídicas ou outras, vale? E como é no caso das sociedades limitadas laborais, vos traio aquí un pouco as características xerais, que serían, pois, o que vos dicía antes, o mínimo para constituirse son 2 persoas, vale? O capital mínimo para a constitución son 3.000 euros, 1.500 euros cada unha desas 2 persoas, o sea que non é moito. E despois tamén hai a particularidade de que se sodes menores de 29, 30 anos, podedes constituir unha cooperativa xuvenil con tan só 300 euros de capital mínimo, vale, aportado, sí? E despois, bueno, hai tipoloxía tamén de socias, non? Dependendo un pouco da actividade que realicen dentro da cooperativa, incluso pode haber algunha socia a proba durante 6 meses que considere, pois, ver un pouco como é o funcionamento da cooperativa e despois quedarse como socia ou non? Pero, bueno, para que vexades un poquinho que hai diferentes tipoloxías e formas de iniciarse no que son as cooperativas, por así decirlo. E un pouquiño xa falando desas particularidades, non? Aquí o que vos decía, non? En canto a cotización, tributan un 20% dos beneficios no imposto de sociedades, non? Hai nalgúns casos que poden ser cooperativas especialmente protexidas e tributan o 10%, vale? Pero, bueno, eso hai que, o sea, comentaríavolo se en algún caso pois quixera descumplilo. E despois o órgano de goberno, o que vos comentaba antes tamén, non? Hai unha asamblea xeral e un consello rector no que pois se toman as decisións diarias, vale? Despois a alta e o baixa como empresario, o sea, aquí non é algo tampouco o que vos comentaba antes, hai a libre adhesión e a baixa voluntaria cando se queira, non? O sea, non é algo complicado, simplemente que cando sodes 2 socios, por exemplo, se hai un que se dá de baixa, pois tedes como 6 meses para buscar un sustituto dese socio, vale? E incluso esos 6 meses se poderían ampliar, sí? Facendo como unha solicitude ao rexistro de cooperativas, vale? Despois, no que é a repartición dos beneficios, isto decídense entre os socios, pero normalmente soe ser a partes iguais, vale? O sea, eu ata a día de hoxe descoñezo, o sea, o capital repártese a partes iguais, sí? Algúns deciden, pois, dedicación de horas, etc., pero é o sea, casos moi puntuais. E despois, no que é a parte de fiscalidade, desculpade, o que vos comentaba antes, hai algunhas fórmulas xurídicas nas que podedes estar nun réximen ou noutro. Ese é o caso das cooperativas, non? Podedes vos dar de alta como autónomos no RETA, o que vos decía, que sería o similar ao no RETA, que sería o similar a autónomos, e aos 5 anos, se vedes que vos compensa máis ou o que sea, pois pasarvos o que sería o réxime por conta allea, non? Normalmente, soese crear como autónomos, sobre todo porque agora xa sabedes que hai a cuota cero, hasta fai pouco pagábanse 80 euros, entonces, bueno, soen empezar así e despois deciden se lles compensa continuar ou non. E como vantaxes, pois vos detallo aquí un pouquiño as vantaxes, bueno, o sea, como vos comentaba, estas siguen sendo de responsabilidade limitada, o capital mínimo para min non é moito, non? As persoas que traballan aí pois terían o control sobre a empresa, non? E sobre todo esa capacidade de decisión, non? Despois tamén vos comento que hai esos beneficios fiscais que vos comentaba antes, pois tributan un pouquiño menos, pero hai algún máis tamén por aí, non? Por exemplo, cando vades facer a alta no notario están bonificadas o 50%, vale? Se, por exemplo, a constitución dunha sociedade de media soe pagar pois uns 500 ou 600 euros de notario, nas sociedades cooperativas sería a mitade, non? A hora de constituílas.
E logo tamén é unha fórmula moi recorrente porque ao inicio da súa actividade as axudas son moi, o sea, son cariñosas, por así decirlo, con esta fórmula xurídica, vale? O sea, hai axudas bastante interesantes para a incorporación das persoas desempregadas a unha actividade, vale? Tanto no momento inicial, sendo vos os socios iniciais, como a posteriori, vale? Unha persoa que proceda do desemprego, que vai a realizar actividade nesa sociedade cooperativa como socia traballadora, pois pode solicitar axudas que están moi ben, vale? E despois, bueno, pequenas cousas, o fondo de reserva para min é unha vantaxe, que é obríganche, non, ao final de ano, pois a dedicar o 20% dos beneficios a ter ese pequeno fondo de reserva para que non o repartas entre todas as persoas socias, non? Senón que te gardes como un pequeno salvavidas, non? De cara a que chegue un momento que poida pasar algo e que necesites empregar pois diñeiro para algunha cuestión, non? Despois, inconvintes, que, bueno, aquí hai limitacións á contratación, é dicir, unha sociedade cooperativa non podería ter os traballadores o sea, que lle des a gana, por así decirlo, non? Senón que está limitado, non? Está limitado ao 30% das horas que realizan os socios traballadores da cooperativa. Isto simplemente é para que lle facilitedes a esas persoas traballadoras ser socias, vale? De feito, nas sociedades limitadas laborais, non o comentei antes, pero tamén está limitado, vale? O 46% das horas que realicen as persoas traballadoras da sociedade limitada laboral, vale? Pero isto só é para que se asegure, no, e que se trate, no, de incentivar que as persoas que traballan na entidade cheguen a poder tomar decisións, ou se lle dé esa posibilidade, vale? Se despois deciden que non, esas persoas xa non entran a computar nese porcentaxe, non? Entón, bueno, collede as cousiñas que vos vou explicando un pouco así con pinzas, porque é verdade que non dá moito tempo a profundizar, pero que espero, non, que un pouquiño esta información que vos fun facilitando, pois que vos axude a abrir un pouquiño máis a mente, e decirvos que eso, que eu estou a vosa disposición para comentar un pouquiño as fórmulas xurídicas que digades, bueno, pois estou valorando entre unha e outra, e que sería o que me pode axudarme a decantar máis por unha ou por outra. Que todo depende tamén moito da actividade empresarial que realicedes e da forma na que irades xestionala, vale?